Área de Cultura da Vicepresidencia da Deputación de Lugo. Letras Galegas 2023, adicadas a Francisco Fernández del Riego. O Mosteiro de San Salvador de Vilanova de Lourenzá acolle a exposición Don Paco, o Pícaro Argalleiro. Unha exposición que recolle previo estudo da obra de Del Riego, os xogos e xoguetes citados por el como parte da súa crianza. Foron Xosé López e Xosé Manuel García, responsables do Museo Recuncho das Argalladas, radicado no Pazo de Tobar, na mesma Lourenzá, as persoas que decidiron acometer este ambicioso e, sobre todo, original proxecto. Co segundo, con Xosé Manuel García, falábamos. Fundamentalmente saiu de que no ano 2002 o meu compañeiro Xosé López, Pepe, e máis eu publicáramos uns libros que son os xoguetes esquecidos no 2002. Entonces fixáranos os prólogos e fala de xoguetes dos que aparecen nos libros con os que ele xogaba. E despois, con noutras 4 publicacións que fixo, tamén nombra xoguetes da nenez que pasara aquí por o pobo, que son Vivir unha vida, No río do tempo, Camiño andado e No cego de Pomar de Don, na novela, e fala tamén de Estraloque, desta flor que estoupós ou eso que se estoupa. Anca aí non se refire a un xoguete, pero realmente os nenos usábanlo para xogar. E despois tamén en publicacións que fixo outra xente sobre el, que tamén nomea xoguetes. Nosotros collemos o de Lume Acceso que fixeran o Manuel Román Ramos e máis o meu compañeiro Pepe sobre el, e máis conversas con Paco del Riego de Perfecto Conde. Hai outras publicacións que tamén noma xoguetes de cando era neno por aquí, xogos e xoguetes, vaya, pero escollemos esos dous porque facíase repetitivo, porque claro, en tantos sitios repetían os xoguetes. Despois da exposición tamén poñemos unha parte de xoguetes que, aunque el non de haber xogado, son xoguetes que se fala moito deles por aquí, ou que se falaba. Basicamente a exposición é de que se trata. Ten uns carteles sobre estas publicacións, sobre onde naceu, e máis a reproducción dos xoguetes feitos para a ocasión. Cantas pezas en total? Contos xoguetes? Sí. A exposición ten 48, creo que concretamente. Despois ten dibuixos, porque algunha cousa, dado o espacio, ao reproducirlos, a ser de un tamaño grande, pois sempre parecen ou ser recién feitos, evidentemente. Entón están sustituídos por dibuixos, e os xogos igual. Área de Cultura da Vicepresidencia da Deputación de Lugo. Letras Galegas 2023, adicadas a Francisco Fernández del Riego.